tiña funcións castrenses. Servía de residencia aos señores da nobreza e aos propios reis, chegando co tempo a ser un auténtico palacio fortificado. O normal era que estivese situado en puntos elevados e próximos a un río para o seu abastecemento, onde pudese organizarse a propia defensa e as vilas que del dependían. A torre da homenaxe é a torre principal, a residencia do señor e o último lugar de defensa en caso de ataque. En Castela era coñecida tamén como Macho. Torre de Cabalera e unha torre máis pequena que está sobre a torre da homenaxe. A torre Vixía é unha torre pequena esquinada que serve para vixiar. Patio de armas, articulaba todos os elementos do castelo e organizaba a vida no interior. Nel había moitas construccións, cabalarías, ferrerías, vivendas para estancias, sirventes ou soldados, o pozo, etc. Muralla, rodeaba o castelo e todas as súas construccións. Ás veces ponse unha muralla máis adiante para proteger. Pódese chamar antemuralla ou falsa braga. Camiño de Ronda ao Adarve é o tramo de muralla entre dúas torres que estaba percorrido por un estreito corredor superior. Almeas. A muralla e as torres protexíanse con almeas e sustituían as fiestras por ocos estreitos e alongados para poder defenderse e poder lanzar proxectís. Estes ocos chamanse as pilleiras. Foso, rodeaba as murallas, podían ter agua ou non e servía para facer máis difícil o ataque ao castelo. Ponte levadizo, servía para cruzar o foso, era de madeira. A porta reforzábase cun rastrillo ou peite, que eran uns ferros en forma de dameiro. Tamén tiñan un balcón defensivo ou matacán. Para controlar e vixiar tamén empregaban as bufoneiras e bueiras, que eran grandes ocos feitos sobre a porta, para dificultar a entrada ao inimigo. Barbacana é unha especie de pequena fortaleza que estaba antes da porta principal para protexela. A poterna era unha pequena porta secundaria, xeralmente situada en un lugar pouco visible e pola cal só entraban persoas. Sobre a porta principal, en un lugar visible da torre de homenaxe, poñíase o escudo do señor, propietario do castelo.